33 graus na cidade de Ourense, calor abafante. Que fará a xente da cidade para loitar contra a calor? Pois aínda que pareza mentira. Comer o polvo. Eres sin picante, con dulce. Pa picante xa está o tempo. Efectivamente. Para que nin a calor quita as ganas de polvo a xente de Ourense. No. O pulpo é un plato exquisito. Chova, neve ou faga moita calor. Efectivamente, da igual. Polvo forever. Polvo forever. Isaura, como é traballar o carón da pota aquí con 40 e pico graus? Pois había que estar aquí para sabelo. E iso que, bueno, ahora facese con gas e non é o mesmo. Ora hai que vendelo. Cortalo, axeitalo e vendelo. É cobrar. E cobrar, o importante é cobrar. Se non se cobra, non se vende. Veño de incógnito. Cristina, Hola. a cantos graus pode estar aquí o carón da pota hoxe? A pota debe estar polo menos a 100. A 100 graus a pota. Pa ti non sabes, pero pa ti a Para min 100. a 100. Pero hai que comer igual. Entra tan ben con frío como con calor. No, con calor, millor aínda. Ana, 32 graus ali fora. Era 42. Aquí ao lado da pota. De todas maneiras, Ana, tes un moreno de pota estupendo, non? De playa non, asegurocho. Operación bikini de polveiro. Tamén haberá, tamén, porque tanto traballar ao final, comer menos, beber moito. Parto pulpo non engorda. A xente fala da calor que pasan as polveiras e os polveiros, pero ninguén se acorda do parrilleiro. O parrilleiro non, ese está olvidado. Aquí canto pode haber? 45 grados. Pero iso é legal. O gobierno o que quere é comer, sabes? Se ve comer. O do parrilleiro é igual. Tamén é certo que con esta calor tira un máis do viño, non? Home, mira. E a comida acaba se convertendo en algo máis simpático, podemos dizer. Sí, máis entretenido. Que tal foi? Moi ben, moi rico todo. O polvo con esta calor entra ben, entra regular. Entra porque se deixa enfriar un pouquinho e xa está. E se non sopla, se lle é para dentro. Pero isto é prácticamente un restaurante de dous garfos, con cojín e todo. Veixo que foi completo o menú, non? Foi polvo, foi carno caldeira. Algo de todo. O polvo, a que hai calor aquí en Ourense, é igual, cómese igual. Parece que refresca a unha. Aquí en Ourense están preparados, están preparados.